Esta é Benedicta Sánchez a principios do ano 2017 no casting de O que arde en Navia de Suerna. Un encontro entre protagonistas e director que tamén tivo lugar hai dous anos na Escola da Antiga Fundación TIC. Unha muller do rural que chegou hai dous anos a esas probas por insistencia da súa filla. Se la foi a que inventou. Hai un casting en Navia de Suarna, vamos ir a Loba, non sei que, non sei que, ma, eh, podías vir tú, e en paz. E eh, tu non conoce nadie de su arna, ademais busca unha muller maior de 60 anos. Eu digo, te coñen, efectivamente. Se dixeran maior de 80, pero maior de 60, pa min é unha pequena. Imaxes que mostran o comezo de todo. Os inicios dunha película que arrasa a ló por onde pisa. A naturalidade dunha muller do rural galego, que hoxe aos seus 84 anos, vive con total normalidade o feito de ser unha das nominadas a mellor actriz revelación nos premios Goya. Eu non deixo de ser benedita, como si, sí? non, non, non me altera. O mellor se tuvera 20 anos, o mellor si, sí, considerarme máis que a o llevo. Pero estas alturas da miña vida, pois pues, non me... Non me... Ahora me alegro moito porque ese muchacho luchou, eu aprecio muchísimo. Benedicta transmite verdade e alegría a mesma que contaxa e devolve ao recibir o cariño de todos os lucenses que tamén ven este filme como algo seu. Xente tan agradable que eso sí, que, eso sí que non se paga con diñeiro. O que arde suma catro nominacións aos premios Goya, ao de actriz revelación súmase o de mellor fotografía, mellor dirección E por suposto mellor película, algo que Oliver Laxe vive con alegría e califica como unha pequena milagre. Ten moito mérito de estar aí, a nosa peli pequena, feita en Lugo, feita na casa, en galego, frágil, eh, con cos apoyadas entre nosotros, non, diante de películas de orzamentos infinitos, de apoios de televisións privadas, de de distribuidores americanos, non en fin, eh, sen actores profesionais. Unha película que non para de colleitar éxitos. Un proxecto polo cal apostou a Deputación de Lugo e no que tamén colaborou a antiga Fundación TIC, e que hoxe pode tamén presumir de ser o filme que máis recaudou en versión original galega. Que serviu a película, porque serviu despello, porque estrutura, porque... Ah, en fin, a xente ve ser reflexada, eh, reconecta a xente con, con, eles mesmos, coa esencia, co campo, coa familia, non? É, é sano, foi unha película sana para min, está sendo sano ver tamén a resposta da, da xente, non? O que arde xa situou a Lugo e a nosa provincia no mapa ao pisar o Festival de Cannes. E agora estará presente o 25 de xaneiro en Málaga nesa cerimonia de entrega dos Goya. E quen sabe se si no vendeiro ano Benedicta volverá a repetir a súa xa famosa muiñeira. Mira, eu son moi espontánea. Cando me dicen que eu debo de tal, de cual, non me vai. Catro nominacións para facer historia, xa que non existen precedentes na historia do cine galego. A emoción dunha obra que reflicte a esencia dunha cultura, dun idioma e dun povo, que se volcou con este filme e que se sinte parte dele.